Ola, eu son Paula Martínez Molares, defendín a miña tese doutoral o pasado 30 de abril, que versa sobre as garantías procesuais dos menores estranxeiros non acompañados ante o proceso penal de menores, partindo da consideración de nenos e nenas en situación de especial vulnerabilidade, froito do seu traxecto migratorio, a súa situación nos países de orixe e a forma en que foron acollidos no Estado receptor. Analizo dereitos como, por exemplo, a asistencia letrada especializada, o dereito a unha avaliación individual ou a estar acompañado polo titular da patria potestade. Tamén fago referencia á incidencia na criminalidade destes menores, destacando que non existe máis delincuencia dos estranxeiros frente aos nacionais. Por último, tamén se analiza o término MENA e a súa evolución ata estar considerado hoxe con connotacións negativas e ser empregado para criminalizar a estes menores tanto nos medios de comunicación como nos medios políticos.